Moi bons días a todos. Nestes días de plena campaña electoral, quero parar un momentiño para dirixirme a todos vós e darvos as gracias polo bo acollemento que estamos recibindo en todas as visitas que estamos facendo, tanto a comerciantes, veciños, parroquias, centro urbano. Gracias por todo e pola boa acollida. Hoxe é tamén un día moi importante, é o Día das Letras Galegas e hoxe, 17 de maio, se adica ao vello profesor Filgueira Valverde, un pontevedrés de pro e, polo tanto, creo que temos que estar todos cheos de ledicia porque ese é o día no que se expande toda a obra do vello profesor. Pontevedra é hoxe, por tanto, a capital cultural de Galicia e desde aí creo que se transmita a todo o mundo a través das redes sociais. E a iso tamén me quero referir. Hoxe é tamén o Día da Sociedade da Información e do Coñecemento, o Día de Internet. Unha canle na que todo o mundo pode decidir que quere transmitir libremente, a quen o quere transmitir e como o quere transmitir. Esa é a grandeza que ten Internet. Por iso quero elixir esta canle para dirixirme a vós e desexarvos un feliz Día das Letras Galegas.